Esta mañá o xurado do Premio de Literatura Infantil e Xuvenil Carlos Mosteiro daba a coñecer o nome do gañador da cuarta edición do certame, que organiza o Concello da Pobra do Caramiñal, a Asociación Cultural Barbantia e a Editorial Galaxia. Trátase do escritor compostelán Xosé Antonio Neira Cruz. Dase a circunstancia de que este mesmo autor, que conta no seu haber con premios de gran prestixio, xa foi o gañador deste mesmo certame no ano 2019. Pois o premio é para Xosé Antonio Neira Cruz, co título Por mor de 5 pizzas aos 4 queixos. Neira Cruz xa foi gañador da penúltima edición que tivemos, co Enigma do baúl pechado, quero recordar, xunto con Patricia Mallo, pois bueno, pois se suma a esta lista de gañadores do Premio Carlos Mosteiro. A obra titulada Por mor de 5 pizzas aos 4 queixos foi elixida de forma unánime polo xurado, de entre as 29 presentadas ao certame este ano. Todas elas, segundo o xurado, tiñan un alto valor literario. A obra titulada Por mor de 5 pizzas aos 4 queixos de Xosé Antonio Neira Cruz, pois é a obra que gaña por unanimidade. As tres membros do xurado vimos con claridade que estaba por riba das outras 28. Insisto, e quero insistir moito nisto, sendo o nivel realmente moi alto, polo tanto, hai que parabenizar a Neira Cruz por facerse co galardón e parabenizar o Concello da Pobra por facer que un dos autores referenciais da literatura infantil do noso país pois recunque neste galardón e se xa premiado de novo. O feito de quedar deserto o pasado ano, xunto co aumento da contía económica ata os 3.000 euros que recibirá o gañador, puido ser tamén unha das razóns do aumento da calidade das obras presentadas ao certame, plasmado finalmente tamén no prestixio do escritor galardoado.